Sempre Liceo, o equipo máis laureado de Galicia, o equipo que naceu nun colexio hai 40 anos. 40 anos despois o Liceo unha marca deportiva a nivel mundial. A Copa Continental conquistada o martes no Pazo dos Deportes de Riazor e a última aportación a un exquisito palmarés. Outra noite máxica, co público entregado, cun xogadores que lograron a proeza de remontar un resultado prácticamente imposible. Volveron a Riazor ás citas dos vellos tempos. 40 anos patinando, 40 anos coleccionando títulos. 6 ligas, 9 Copas do Rei, 6 Copas de Europa, 3 Copas CERS, 2 Recopas, 6 Supercopas de Europa ou Copas Continentais e 5 Copas Intercontinentais. Irrepetible. 40 anos, a historia dun clube que naceu nun colexio e que hoxe está na gloria do deporte mundial. 3 períodos ten este foro aberto deste xoves 20 de novembro. O segundo, en clave liceísta, coa compaña de Carlos Gil, o adestrador do Liceo. Moi boas noites. Hola, buenas noches. Como se explica todo isto, adestrador? Yo creo que con mucho trabajo, con mucho esfuerzo, con mucha dedicación de mucha gente a lo largo de tanto tiempo, que creo que es la gran virtud del club, ¿no? Mantenerse compitiendo a este nivel pues, durante tantos años. Temos o presidente tamén con nós, don Eduardo Lamas. Moi boas noites. Moi boas noites. É unha milagre porque os clubes habitualmente, si son pequenos, si son moi humildes, teñen os momentos de gloria, desaparecen para sempre. O Liceo sempre volve. Non hai milagros. A veces sí, hai milagros. Pero neste caso eu creo que sobre todo é a ilusión. É apuntar ao máis alto. É creer que se pode conseguir o imposible. En esa línea, o único segredo é traballar de verdad, traballar máis que os outros equipos e con humildade, que eu creo que unha virtude e unha forma de ser dos galegos que nos acompaña e que está impregnada o Liceo desa forma. Eu creo que ten uns cimentos extraordinarios desde un principio que leva a conseguir fazañas que parecen imposibles un ano e outro tamén. Pero eu creo que ese é o segredo do Liceo, ese segredo tamén guardado no vestiario deste club tan emblemático e tan galego. Seguimos con a compañía de Alfonso Pardo, da Radio Galega, que tamén fixo ao longo da súa vida profesional moitísimos partidos do Liceo e é moi liceísta. Esta noite Carlos Gil asistiu á inauguración da súa peña, Peña Carlos Gil. Non é habitual no mundo do hockey, non? E non sei por que se tardou tanto en que vostede teña unha peña. Bueno, yo no me gusta tampoco ningún tipo de protagonismo. Creo que el entrenador, el protagonismo que debe de tener siempre es de cara a sus jugadores, de cara a su gente. Ahí es donde realmente hay que ser protagonista en el día a día, intentando convencerles. Que cuando tú digas 4 en rincón, la gente vaya en los 4 en rincón pensando que aquello es lo mejor y que si se lo tienes que explicar, que seas capaz de explicárselo. Pero bueno, esta iniciativa a mí me llena de orgullo y bueno, estoy muy agradecido. E para cando, presidente, a Rúa Liceo, na Coruña? Nós estamos dispostos. Eu creo que a Rúa Liceo e outras moitas cousas, non? Creo que de alguna forma o Liceo é un icono de Galicia, un icono construído por cantidad e cantidad de xente, directivos, aficionados, xente de toda Galicia que apoiou este club. E creo sinceramente que é merecedor, pero tampouco é unha cuestión que nos preocupa. Nos preocupa máis poder acabar este ano a Liga. Esa é unha preocupación real. Os temas sociais normalmente chegan, a veces tardan máis, a veces tardan menos, pero realmente o pobo e a xente sabia, no caso de Carlos Gil, que é outro dos iconos do Liceo, un galego nacido en Bos Aires, un galego que ven a Galicia a disputar Asturias, a disputar un campeonato do mundo, un galego que entra no Liceo e que leva toda a vida traballando a prol do Liceo, é parte desa historia, como son cantidad e cantidad de xente. Eu sempre digo que eu me sento partícipe dos éxitos anteriores, porque traballei no club desde todos os postos, pero tamén hago partícipe destos éxitos actuais a toda a xente de antes, porque ao final un club é unha historia, unha empresa, un país, é unha suma de esforzos. 37 títulos internacionais. Parece que falamos en termos de Manchester, Bayern, Ajax, cousas... A verdade que sí, é un orgullo, non? Eu creo que esa é a característica de Galicia, dos galegos. Nestes momentos complicados temos que, sin lugar a dúbidas, aspirar a estar no máis alto, creer que é posible. Esa é a realidade, pero é unha realidade curiosa
que a veces parece imposible, pero eu creo que a clave é o traballo, como apuntaba Carlos Gil, creer que é posible. E unha vez que todo isto, confiar cegamente nos xogadores. Entón se produce unha especie de maxia que fai cosas increíbles, como pode ser outro día remontar un 5-1, que é un resultado complicado. É o título adestrador máis complicado da súa vida? Yo creo que ha habido muchos momentos, a lo mejor similares o parecidos. Indudablemente este tenía una grandísima dificultad porque no es solamente remontar 4 goles, es que el contrario sabe que trae 4 goles a favor. Nosotros podemos ganar un partido 6-2 o 7-2 o 5-1 en casa, pero si el contrario sabe que con 4-1 le llega, eso es mucho más complicado. La verdad es que siempre parece que el más complicado es el último que has conseguido ganar, ¿no? Y bueno, el del otro día tenía una grandísima dificultad, pero bueno, yo comentando contigo antes del partido sabías que yo tenía mucha confianza, entre otras cosas porque los 4 goles de diferencia que veníamos del partido allí no habían sido demasiado justos con lo que habíamos hecho, ¿no? Y bueno, yo tenía mucha confianza en que los chavales podían sacar el partido adelante. De por riba, esta batalla contra o Bassano parecía batalla de hai máis de 20 anos, cando ainda xogaban os abuelos, Martinazo, constantes provocacións de duelo italiano-galego, partido que tivo de todo, Sí, un partido con muchísima intensidad porque este es un equipo muy intenso, el Bassano. Los italianos saben manejar ese tipo de cuestiones con mucha facilidad y en este sentido sí que nos sorprendieron un poco del partido de ida, ¿no? Nosotros pecamos un poco de ir demasiado livianos a ese partido. El partido de aquí yo creo que ya fue otra cosa, un partido jugado de poder a poder que tuvo todos los ingredientes de los grandes partidos y bueno, cuando además lo ganas, pues te vas muy contento, ¿no? Que van a por la Liga despois de 20 anos, Alfonso. Sí, bueno, estaba agora coa mente pensando, máis que preguntar, sempre quedará o Liceo. Sempre Liceo, que o que di a sección, sempre quedará. O primeiro cheo histórico de chamaban ya Lendoiro Tolo daquela que está facendo este, 8.000 persoas para ver uns patíns ali na Coruña. A miña primeira viaxe internacional, permítanme o yoísmo, é co Liceo a Sereño, con unha persoa tan grande como humilde como el Caramés, o mesmo que estos señores. Como non vou ser liceísta? Son máis liceísta, valme permitir a licencia, porque además hoxe na Ulloa Arrasas, porque vostede fixo campeón de Europa ao Pablo do Modesto, a un rapaz de Antas de Ulla que se buscou a vida e foi o seu preparador físico, presidente. Entonces, claro, como non vas a ser do Liceo? E a todos os da Radio Galega, todos queremos facer o Liceo. Por algo será. É porque se viaxa moito. No, é porque Presidente, non van 8.000 sempre gañan, ou case sempre gañan, reinventándose sempre. Non van 8.000, pero outro día igual rematou o partido con 3.000. Non sei se tamén na cidade, en termos sociais, se recupera esa estima polo Liceo. Entendo que sí, que se está recuperando. Eu digo que é un equipo que enamora, estamos enganchando a cidade. De todos modos, é importante a pregunta porque me permite reflexionar. A veces o enganche está condicionado ao apoio dos medios de comunicación. É fundamental que a xente sepa en Galicia que existe un liceo que acaba de conseguir en esta tempada un campeonato do mundo de clubes, unha Copa de Europa, unha Supercopa de Europa. Isto se non é jaleado por os medios de comunicación é difícil. Entonces, eu escoitaba antes falar o presidente do Obradoiro, falaba de moitas claves, pero para nós, para o Liceo nestes momentos, o apoio dos medios de comunicación é fundamental, porque estamos falando de un clube que económicamente é viable en Galicia, non estamos falando das cantidades do baloncesto, do fútbol, estamos falando de unha realidade en Galicia de un representante do club máis laureado e con un presuposto que é perfectamente asumible. Entonces, o apoio dos medios de comunicación é cable, é fundamental que nos sintamos orgullosos deste equipo, que o jalemos, porque a veces parece que estas cosas que ocurren en Galicia, estos milagros, non teñen o eco que tendrían en outras comunidades. A veces é curioso porque temos xogadores que son galegos, pero naceron circunstancialmente en outras comunidades e ali teñen un espacio nos medios de comunicación quizás un pouco máis grande que aquí. Entón, para min, é fundamental. A xente está respondendo, se está enganchando porque o equipo enamora, pero é fundamental o apoio dos medios de comunicación.
Corríxame se me equivoco, pero imagino, vostede di que evidentemente os seus orzamentos non teñen nada que ver co fútbol, co baloncesto, con outros deportes. Imagino que estará entre 600.000 e 800.000 euros, máis ou menos. Máis abaixo. Un pouco máis abaixo. Sí, E máis abaixo. no caso do Liceo, un caso moi particular, porque vostedes seguramente, igual un 30, un 40 ou un 50% do orzamento en viaxes. Sí, temos ese hándicap respecto aos outros equipos. A maioría de equipos son de Cataluña. E nós, co Alcoi de Alicante, somos os únicos representantes. Entón, estamos a falar que unha parte moi importante do presuposto se vai en viaxes. E tamén decir que é complicado nestes momentos viaxear a Cataluña e Barcelona, desde Galicia, curiosamente, con 3 aeroportos, pero a realidade é que é así, porque desde Coruña nada máis se pode voar en unha compañía. Entonces teñen vostedes incluso un delegado, ou tiñen un delegado do Liceo. Bueno, ahora está, es que esta cuestión de facer máis con menos nos a levamos a rajatabla. Curiosamente o delegado é o condutor tamén do autobús. Entonces aproveitamos un pouco esas circunstancias. É cuestión de botarlle moita imaginación. Máis con menos. Tamén non deixa de ser curioso e é moi plausible, nos últimos anos vostedes gañaron 2 Copas de Europa, unha Copa CERS, Copa Continental, Copa Intercontinental, e nos últimos 3-4 anos cambiaron o plantel varias veces. Se mantén Bargalló e os irmáns Lamas, porque son fillos do presidente, non van a marchar daqui, non? Pero que, quero dicir, que sempre se ten que desprender de xogadores importantes. Daqui se marchou Grasa, se marchou Gual, se marchou Pablito Álvarez, e o equipo segue competindo. Como é posible iso? Sí, nosotros, que ya contamos de alguna manera con eso, tenemos que vivir como vivimos, lejos de donde realmente se maneja toda esta historia, que es Cataluña, ¿no? Y entonces nuestra idea siempre ha sido el anticiparnos, el saber que eso va a poder pasar, y entonces invertimos antes en recuperar esas posiciones o esos roles que tendrán que ir ocupando los sitios que vayan dejando los que se vayan a ir. Nosotros siempre queremos mucho a la gente que se ha ido. Nos sentimos muy felices de verles y de estar con ellos, pero una vez que marcharon ya solo pensamos en los que tenemos, Carlos, en los que vienen. Pro Liceo é máis pro Barça, porque xogador que destaca no Liceo, automáticamente se marcha a Barcelona. Eu creo que Jordi Bargalló chegou o Liceo na final da Copa de Europa, o Barça en Lodi e gaña o Liceo. Jordi Bargalló, por certo, aparte dos Lamas, eu creo que merece un comentario aparte, porque isto sí que é compromiso. Estamos falando un dos mellores xogadores de hockey do mundo. En estética é unha maravilla, verlo. Sí, indudablemente Jordi es un jugador que también estuvo en ese proceso de llegar al Liceo sin ser una figura, siendo un jugador con muchísimas posibilidades, y hacer aquí su carrera deportiva. Y es un sitio donde yo creo que él se siente francamente cómodo, francamente valorado, y todos nos sentimos muy felices de que esté, por supuesto, con nosotros y que siga muchos años más. Antes, Terio, perdóname, presidente, que tal coas FERS e cos temas internacionales? Sempre crean algún problema, algún Cristo con Outro día compartía... Claro, pero nos creamos os problemas, por suposto, sempre con razón, pero con razón aplastante, pero aparte o demostramos na pista. A mí me vais a permitir, pero eu creo que é importante facer unha matización, porque eu creo que a nivel xeral a xente ve o Liceo como o primeiro equipo, pero non sabe que o Liceo move a 1000 rapaces, que o Liceo é o equipo que nos últimos anos ten máis títulos a nivel de campeonatos de España de categorías inferiores, a nivel junior, a nivel juvenil, a nivel infantil. Eu creo que iso é importante. Nestes momentos eu sinto do total do equipo, do primeiro equipo, o 70% son xogadores da base. Os que estaban outro día ali, porque Toni Pérez, o caso de Maliá, son xogadores que xa están aquí desde fai anos, traballamos primeiro con un proxecto en Cerceda, en primeira, quedaron un ascenso. Entón, non é fruto da casualidade. Eu sempre lle digo aos directivos do Barcelona que se equivocan, non saben fichar, non fichan os mellores xogadores. Teñen que fichar a Eduardo Lamas e a Carlos Gil. Eso, por suposto. E aforrarían bastante. Podrían ser campeóns igual aforrando mellor 3 ou 4 millóns de euros, porque eles sí que teñen 5 ou 6 millóns de euros de presuposto, o sea, é unha brutalidade, pero levan xogadores, pero se equivocan, porque realmente non levan os bons xogadores, os bons e xenerosos son os que quedan no Liceo, e son os que fan grande a Galicia e o Liceo, eso por suposto. Pero eu me gustaría incidir en este aspecto, non é o primeiro equipo, é que temos un grupo de xente na base, a nivel de seleccións de categorías inferiores, o equipo
que máis representantes levou este ano é o Liceo, tanto a nivel de absoluta como a nivel de categorías inferiores. O sea, o futuro, o equipo é moi novo. O sea, temos salvo Bargalló e Giuseppe, que son os maiores, o resto son rapaces con máis maior, ten 24 anos, pero temos rapaces con 21 anos que xa teñen 2 campeonatos de Europa, títulos importantes. E por atrás ven xente con moita proxección. O sea que nos entendemos que somos capaces de aguantar o tirón, a non ser que se volva loco o Barcelona, que nos leve a todos os equipos, nos leve a todos. Sería cuestión tamén de pensarlo, pero bueno, nos estamos ca idea de continuar aquí, pois creo que temos un futuro, pero non é o primeiro equipo, é o traballo de moitos anos ca base. Ese traballo, pois marcha un xogador, pero hai xente por atrás que pode suplirlo, non? O sea, realmente estamos contentos, e para nos é un reto pois que o Barcelona teña como 20 veces máis presuposto que o Liceo, que cheguemos ao final en Lodi da Copa de Europa, que les leven as caixas de cava ali a enfriar, porque xa estaban celebrando o título, o Liceo sea o campeón e ao final pois celebremos con unhas cervezas de Estrella de Galicia. Non lles pasaron o champán? Non pasaron. Carlos Gil vai volver algún día do Liceo ou xa non? Yo no... Está no mercado, Carlos Gil? Yo nunca me planteé eso. He estado en muchas etapas dentro del liceo. He estado también en el Dominicos, he estado en el Xuntanso, he estado en Vigo. Quiero decir, ese es un planteamiento que lo único que debe de privar ahí es la sensatez de saber cuándo hay que estar y cuándo no hay que estar. Y a partir de ahí, pues es como nos hemos movido siempre toda la vida. A Copa con Dominicos tamén é difícil de esquecer, non, Carlos? Sí, bueno, yo he tenido la suerte de que los jugadores me llevaran a muchas de esas finales y ganar algunas de ellas y disfrutar con la ilusión que todo eso hace. ¿El seleccionador nacional? Yo creo que eso está lejos, ¿no? Está lejos en el sentido de que estamos lejos de donde está el hockey. Y lo nuestro es hacer de alguna manera un trabajo muy particular, muy especial, muy también de anticipación, y si quieres haciendo las cosas un poquito distinto de lo que lo hacen las demás, porque si hiciéramos exactamente lo mismo seguramente no nos iría tan bien. A Liga é posible? Iso sí que está máis preto. A Liga é posible? Sí, claro que es posible. Llevamos 3 años o 4 estando muy cerca de ganar la Liga, ¿no? Desde que se ha puesto el nuevo sistema de liga regular, que decían que el Barcelona iba a ser campeón al acabar las primeras vueltas y tal, pues esto no se ha dado así, porque hemos estado pudiendo competir con ellos hasta el final. Y en algún momento tiene que caer, ¿no? Sabemos que es muy difícil porque, claro, si tú te planteas en un deporte que hay de 16 equipos, 14 son catalanes, y va a venir uno de Galicia a ganar la Liga, pues eso suena muy complicado a todos los niveles, porque la mayoría no solamente son en equipos, también son en jueces, son en estamentos, son mayoría en un montón de cosas que muchas veces, a lo mejor no directa, pero indirectamente, no de aquí, pero a lo mejor de aquí atrás, sí influye, ¿sabes?, en que se tome una decisión en un momento o en otro, y que no todas esas decisiones sean a favor del tuyo, ¿no? A Liga é posible para o presidente? Estou convencido que é posible. Moito máis difícil era derrotar o Basano. Creo que o merece. Eu me parece que nos últimos 4 ou 5 anos subcampeóns de ligas, pero somando os puntos dos últimos 3 subcampeonatos, me comentaba Gil que xa seríamos campeóns en alguna ocasión. Eu creo que o merecemos, non? E creo ademais que é bo para o hockey, porque é malo que sempre gane o mismo, que ten unha diferencia brutal a nivel do resto dos equipos. Eu estou convencido porque o equipo vexo moi compacto, as cousas funcionan ben, temos o mellor adestrador do mundo, temos a mellor afición, e para min os xogadores son os mellores. Estou convencido que este ano ten que ser, o ano que vai entrar ten que ser, e vamos a cada... ¿Algún día te pasará algún dos fillos ou non? Bueno, hombre, a nivel de corazón... Quita ya paga. Lles diría que non, pero a nivel de cabeza, pois diría marchade, porque, mira, o Barcelona é o Barcelona, e o Liceo... E vostede aforraría moito como pai e como presidente. Bueno, sí, pero perdería moito, porque é un placer velos xogar xuntos, porque de alguna forma eu creo que é importante, o deporte é unha parte fundamental na formación das persoas, e o que viven os deportistas na pista les axuda dunha forma determinante
a nivel futuro, a nivel de outro tipo de traballos. Para mí é un placer que xoguen, me sinto moi orgulloso deles e de todo o equipo, por suposto. Sempre Liceo. Gracias, Carlos Gil. Felicidades. Gracias, Eduardo Lamas. Moitas felicidades. Aquí nos vais seguir acompañando neste Foro Aberto. Alfonso Pardo, bon Nadal e que veña a Liga. Moi ben, moitas gracias. Bon Nadal a todos. Lo sumamos. E de hockey sobre patins.